Mañá ás 4:30 da tarde abrirá as súas portas a Feira do Comercio de Noia no pabillón Agustín Mourís. Alí instalarán os seus expositores 20 comerciantes de sectores variados que ofrecerán interesantes descontos. Y bueno, van a estar representados 20 comercios, 20 stands, en los que habrá deporte, moda, o sea, moda infantil, y los precios, pues, serán efectivamente precios de feria que ya nos tienen acostumbrados. Habrá, por otra parte, también un stand con una ludoteca en la que tendremos obradoiros los viernes, o sea, el viernes, el sábado y el domingo durante la tarde. Ademais de propiciar a liquidación de stocks, a feira busca converterse nun punto de encontro e de atracción de visitantes. Como actividade complementaria estaba programada unha exposición de coches que finalmente tivo que ser aprazada por mor das malas previsións meteorolóxicas. Queremos, como todos los años, que no sea solo una feria de liquidación de stocks, sino que sea, pues, un punto de encuentro entre el comerciante y los clientes y resto de ciudadanos de Noya y de los alrededores, fuera de lo que es el hábitat normal de los comerciantes, que esto es fuera del comercio. Este año teníamos la intención de, complementariamente a la feria, pues hacer una exposición de coches en la Alameda, pero por motivos del mal tiempo, pues ha tenido que ser suspendida y aplazada, que seguramente se lleva a cabo en el mes de marzo. Dende o Concello animan a cidadanía a achegarse ata a feira para contribuir á dinamización do comercio local. Convidar a todo o mundo, como ben dixo, a acercarse a, bueno, dar un paseo, un pouco ver os produtos que nos ofrecen os distintos comercios da vila, da nosa vila. Este tipo de actividades buscan sempre unha dinamización para o noso tecido comercial, tanto o tecido comercial como o tecido hosteleiro. O sábado e o domingo a feira abrirá as súas portas ás 10:30 da mañá, pechará a mediodía entre as 2:30 e as 4. Pola tarde estará aberta ata as 9:30 o sábado, mentres que o domingo botará o peche media hora antes.